O actual sistema de financiamento néganos o control efectivo dos nosos impostos e sométenos a un reparto inxusto no que somos tratados como unha periferia, cando Galiza debería ter as ferramentas para ser o motor económico e social que sabemos que pode ser. Esta discriminación afecta directamente aos servizos públicos que recibimos, á sanidade, á educación, aos coidados e ás infraestructuras. Non é só unha cuestión de números, é unha cuestión de dereitos, de poder garantir unha calidade de vida digna para todas as galegas e galegos. Por iso, o BNG reclama soberanía fiscal e no inmediato pois ese modelo de concerto económico para Galiza, para que nós teñamos a chave dos nosos cartos que xa ten Euskadi e que vai a ter Cataluña, non? E o que reclamamos é que Galiza recade a totalidade desos impostos e que logo, vía o cómputo dos servizos comuns, lle transfira ao Estado un cupo para eses cuestións comuns, como está a facer en este momento Euskadi, non?